Tras as protestas protagonizadas por bateiros nas últimas semanas nas inmediacións das dependencias da Xunta en San Caetano, hoxe foron os percebeiros os que alzaron a súa voz nunha multitudinaria manifestación ás portas da Delegación de Pesca en Ribeira. O berro de "Goberne quen goberne, as pedras non se venden" amosaron o seu rexeitamento á apertura de novas zonas de costa para a extracción de mexilla. Trátase de pedras ata o de agora vedadas co obxectivo de non comprometer as futuras campañas de Percebe. Os nosos recursos son moi limitados, as zonas de extracción de Percebe son moi curtas, eles teñen moito terreno para extraer a mexilla e moitas opcións como poñer colectores e nos queren invadir a nosa zona de Percebe. Para defender ao pouco que nos deixan das pedras do Percebe, que teñen toda a costa para eles, nós temos ahora mismo un 16%, e se lle permiten abrir algunha zona máis, nos arrasan con toda a costa, non podemos. Nós tamén vivimos das rocas, hai que compartir un pouco as pedras. Estamos defendendo un pouco as certas zonas que temos de mellor calidade de Percebe para poder sobrevivirnos tamén. A semana pasada abríronos unhas zonas que tiñamos vedadas, así dun día para outro. Dixéronos que zonas queredes abrir e dixámoslle, fixamos un acordo pola calidade do Percebe e temos errado esa zona. Teñen sitio bastante para traballar. Abríronos para outro día e dixéronos esta zona está aberta. Os mariscadores que secundaron a protesta procedentes de diversas confrarías de toda Galicia instan a Xunta a respetar o plan de recursos específicos no que figuran as zonas reservadas e non ceder ante a presión, din, duns poucos mexilloeiros que non representan a todo o sector. Están cedendo moito porque o sector do mexilón dá moito de comer a moita xente e agora hai eleccións a moito corto plazo, entonces aí miramos que están presionando por ese lado. Sempre levan as de ganar eles. O pouco que nos restringindo, pouco a pouco, vanlle abrindo, e ao final están máis a favor deles. A nós sempre somos a minoría. Agardan que esta manifestación sexa o primeiro paso para defender o seu principal recurso, aínda que non se amosa moi esperanzados de que a Xunta dea marcha atrás na súa decisión de autorizar máis zonas do litoral para a recolección de cría de mexillón. O conflito entre bateiros e percebeiros pola extracción de mexilla non é novo. Sen embargo, este ano a situación agravouse ante a escaseza de recurso e a extracción de semente cada vez máis pequena, que dificulta que volva a fixar nas pedras. É un conflito que non é novo, pero estamos vendo que as formas de traballar ahora nestes momentos son formas novas. Antes non se sacaba tanto mexillón, o que se chaman o lacasito tan pequeno, entendes? Agora ao sacar tanto mexillón, a oferta que teñen agora para sacar ese mexillón pequeno, pois obligache a tener que repoñer outra vez as cordas. Entón, iso castiga moito máis, unha que non desova tanto o mexillón, outra que non chega tanta cría como facía falta para todas as cordas, entón, claro, aí é onde vemos. E outra que estamos vendo que non é normal que non pegara tanta mexilla, que tampouco pega tanto Percebe, que é un ano malo para todos, non tanto para nós como para eles. Dende a Federación Galega de Confrarías agardan en retomar o diálogo e chegar a acordo coa maior parte do sector mexilloeiro polo ben común, que permitirá unha mellor preservación de todos os recursos, tanto mexilla como Percebe. Nós estamos no diálogo, hai moita parte do sector do bateeiro que está tamén dialogando con nós, como é a Omega, como é a Megrove, Socombá, que están interesados en ter relacións, en buscarmos unha solución para os dous sectores, non para un solo, senón para os dous, e buscarmos a mellor vía, non que é o diálogo, e non enfrentamentos que non conlevan a nada. A pesar da vontade de diálogo, os mariscadores non dubidarán en seguir a mobilizarse no caso de que se autorice a extracción de mexilla nas escasas zonas do litoral reservadas aínda ao Percebe.